Moi ben, estupendo. Así me gusta, rapaces. Vervos aquí expertos e cheos de enerxía. Hoxe imos Entendeme agora, Rockefeller, o que hai para mirar. Hai que erguelo xe onllo e tocalo coa mao do outro lado, entendido? Mirade para aquí, como fago eu. Así, non vedes? Así, como a min. Así, como fago eu. Que dis? Así. Que hai que facer? Fale máis alto. A Que ver, dixo? Que hai que facer? Hai que tocalo xe onllo coa mao do outro lado. Ai, que repoluda estás, nena! Ti és un porco. O Agustín perdeu o oído, pero non perdeu o tacto. Acabouse. Imos pasar ao exercicio seguinte. Imos facer unha serie de exercicios coa pelota. Pero o primeiro exercicio tedeslle que pasar a pelota ao compañeiro que tedes á vosa dereita. Como dixo? Non a oio. Tedeslle que pasar a pelota ao compañeiro que tedes á Que? dereita. Como? Que hai que facer? O da dereita, o compañeiro da dereita. Que? Non a oio. Que lle tedes que Achíguese pasar aquí. a pelota. Que hai que facer? Que non a oio. Achíguese outro pouquiño. Pellicer, explíquello vostede. Que lle hai que pasar a pelota Oí, o da non me dereita. berres. Empezas ti, Antonia. Hai no que facer rápido, A ver se batemos a marca da semana pasada. Preparados? Aquí, aquí. Esteban, colla, home. Pero Non que está non? cego. Colla, Está... aquí. Tivo un subidón forte de azúcar hai un tempo. Pero a ver, home, mire. Ben feito, señorita Ana. Aquí ten, Esteban. Non, o compañeiro da dereita. Mancouse, Eugenia. Eu non fixen nada, señorita. Pelota, señorita, que nos marcha. Xa está, xa collín. Non foi nada, non vos preocupedes. Aquí ten, Eugenia. É igual, sigue ti, Dolores. Dolores, esperta que che toca pasar a pelota. Modesto, sigue ti que estás experto. Toma, Agustín, rápido, sigue ti. Hai que ter máis cuidado, home. Aquí tes, Agustín. Oi, que zoupón estou. É igual, xa. Outra vez. Ben, vamos a facer. Cuidado, Pellicer. Así se fai, Pellicer. Moi ben, rapaces. 2 minutos menos, batemos a marca que tiñamos. Un aplauso. Fantástico, moi ben, estupendo. Agora ímolo facer ao revés. Ímoslle pasar a pelota ao compañeiro que temos á esquerda. Empeza ti, Emilio. A que? A pelota, Emilio, ao compañeiro da esquerda. O que? A pelota, Emilio, igual cante, pero ao revés. Pelota, Emilio, apura, que hai que bater a marca. Pelota, Rockefeller. A pelota, Emilio. Pelota, Emilio, apura. A pelota. Pelota.